Imos a ver agora como podemos inserir un vídeo de YouTube nun artigo creado por nós. Vamos a crear un contido. Vamos a crear unha página web. O título podemos ler como insertar un vídeo. Publicámoslo. Vamos a publicar aquí en Obradoiro primer ciclo. Pomos o texto. E buscamos un lugar para insertar o vídeo. Normalmente é mellor centralo. Aquí nos saldrá centrado. E para insertar un vídeo, o primeiro que teño que facer é localizar a dirección do vídeo en YouTube. Unha vez que teño o vídeo localizado en YouTube, nesta pestaña de aquí que pon compartir, me aparece unha ligazón. Ben, se marco aquí este cuadriño, podo empezar o vídeo non desde o comenzo, sino desde o minuto que lle poño aquí. Se me interesa un anaquiño solo, pois podría, para non perder tempo, ter que pasarlo todo. Podría empezar onde eu quixera. Vale? Copio co botón dereito, copiar esta dirección, e veñome a nova. Aquí hai que ir a este icono, que parece unha cinta, unha película de vídeo, unha película de cine. Premo nela, e onde pon arquivo URL, copio a dirección do vídeo en YouTube, e xa me aparece aquí o vídeo. Aquí lle podría cambiar as proporcións. Por exemplo, podo ir por 500. E damoslle a insertar. Tamén lle podría cambiar as proporcións aquí, se quixera. Salvamos, tiro para abaixo e damoslle a guardar. Darlle a guardar. Me aparece o vídeo. Se lle damos, o vídeo teria que funcionar.